temas, máis asuntos, máis entrevistas. Unha mañá movidiña que temos en Radio Líder Santiago para despedir a semana 18 xa de xullo 2025. Onte, precisamente, comenzaba xa a vivirse o Santiaguiño do Monte no Concello de Padrón. Xa o adiantaba aquí hai algunha semana a concelleira Chus Campos, que hoxe regresa para xa falar polo miúdo de todo o que ten que ver a programación do Santiaguiño do Monte nesta edición 2025 con novidades importantes. Chus Campos, benvida, bos días. Gracias, bos días. Coincidíamos onte nunha celebración tamén dunha guía 20x20 e hoxe estamos aquí para falar desto. Un cartel que supoño xa verían no propio Concello, nas redes sociais, que é o Santiaguiño do Monte tradicional nesa subida campestre, esa comida campestre e demais, pero que este ano a concelleira quixo vestir aínda máis cunha programación bastante ampla que arrancou onte. Efectivamente, arrancou onte. Bueno, onte arrancaron o que se di a novena e as actividades religiosas do Santiaguiño. A festividade, festa pura como tal, pois arranca hoxe, con unha serie de actuacións bastante importantes, como é Xurxo Fernández, o Sonoro Machín, dándolle cabida tamén ao grupo emerxente de Padrón Five Star Service, que creo que estuvo aquí fai pouco. Por aquí e soan moi ben. E tamén ca Asociación Open Air de Padrón tamén, que sempre contamos con eles para as festas. Bueno, por certo, antes de nada, que onte estivo o ministro Urtasun en Padrón. Visita dun ministro. Sí. Estuvo Anxo, estuvo o alcalde con él, xunto co delegado do goberno Pedro Blanco e a subdelegada María Rivas. E nada, pois veu a traer nada máis e nada menos que 50.000 euros para o proxecto da remodelación do edificio Murguía na Casa Rosalía. Ben, anunciou ali precisamente o ministro, aproveitando esa visita ao Concello de Padrón, esa remodelación da Casa Rosalía, que tamén está bastante interesante, esa inversión. Comenzaron onte a parte máis eclesiástica, hoxe tamén con esas actividades musicais e culturais. Que máis temos? Que poder reseñar da programación do Santiaguiño do Monte que se plasma en folletos como este, tamén nas redes sociais, poden consultarse? Dado que o Santiaguiño coincide en días de semana, decidimos facer este festival Ultreia, que chamamos así dende, xa se fixo o primeiro ano que estivamos nos no goberno. Sí. Decideuse facer eses 2 días, hoxe e mañán, ese festival, incluindo aí todo tipo de actuacións, todo tipo de músicas, para que todo o mundo se sinta a gusto, se sinta incluído e poidan disfrutar das festas do Santiaguiño. Vale. Bueno, e estilos de todo tipo. Sí. Como ben apunta. De todo tipo, desde música máis tradicional, como pode ser Xurxo Fernández, o Sonoro Machín, que é máis festeiro, rap, rock, DJs. Sí, DJs, hai de todo, para todos os gustos. Vale. Que máis temos? Bueno, mañán temos toda a tarde tramo polo SAR de rap, que aí fan competicións eles damoslle un pouco cancha libre para que os rapaces fagan as súas actividades ao seu gusto, non? Se expresen, non? Cultural e artísticamente. Efectivamente. Vai haber tamén unhas competicións, competicións ou regueifa versus rap, que creo que vai estar moi interesante, sí, que é como un pouco a música máis tradicional co rap máis moderno, non? Hai esas disputas a ver que tal saen, penso que van a estar interesantes. E logo temos o Pasarrúas coa charanga mecánica, que é unha charanga importante. Isto ven tamén dando resposta á solicitude de algunha poboación que me pedían nas festas da Pascua charangas, e como era un pouco máis difícil de encaixar, simplemente porque na Pascua temos moitos eventos, temos que darlle cabida aos nosos grupos tradicionais, temos que darlle cabida ao Pasarrúas cos cabezudos, a moitas cousas, entón costaba encaixar un pouco eso. Entón aproveitei ahora Santiaguiño para traer esta charanga, que é unha das mellores, é unha das máis potentes. É moi potente. Esperemos que o tempo acompañe, senón, pasarémola para outro día, pero sin charanga non imos a quedar. Vale. E logo tamén o Open Air. Todas estas actuacións nos Polón. Sí, van nos Polón. Puxamos unha carpa para que, en caso de que haxa algo de choiva, que parece que se quedan algo de choiva, que non haxa ningún tipo de problema. Perfecto. Fin de semana completísima, con moitísima actividade. Metémonos xa na semana. Na semana empezamos xa de luns a mércores con actividades para os rapaces. Todos os días vamos a ter actividades. En total, no conxunto das festas, imos a ter 6 actividades infantiles. 2 delas van a ser festas infantiles de bastante tempo.
Por exemplo, o día 24 vai haber unha festa infantil das 5 da tarde ás 9, con distintas actividades para os nenos, hinchables... Todo no Espolón, estamos a falar. Non, o 24 vai ser no Campo do Souto. No Campo do Souto, vale. Sí, sí. E o 25 tamén hai unha festa infantil pola tarde no monte para os nenos que están por ali na romería, pois que poidan estar entretenidos e disfrutando. Vale. Tamén vai haber maxia, porque se non me equivoco estará o Mago Antón facendo das súas por aí, con varias sesións. O Mago Antón, 4 sesións. 4 sesións. O día 23, sí. 2 de mañán e 2 de tarde, para que ninguén o perda. Bueno, espectáculo de títeres que estou lendo por aquí. A verdade é que é unha programación que xa avanzaba que este ano Santiaguiño do Monte ia a medrar en programación cultural para todos os públicos, e así o estamos vendo. Sí, eu xa, penso que... Conforme nos vamos achegando o 25, que é o día grande, o 26, que tamén hai programación, unha programación que, como digo, xa arrancou onte. Xa arrancou onte, sí. A verdade, ao final casi temos unha semana e media de festa, pues sí, de Santiaguiño, xa logo estamos aproximándonos á Pascua. Un pouco nos queda. Pues sí. Metémonos xa na fin de semana propia dese xantar campestre e demais. Como se viste ese vindeiro fin de semana? O seguinte, 24, 25, 26. Sí, o 24 pois é un día super completo. Empeza ca festa infantil ás 5 da tarde, que se vai desenrolar toda a tarde, xunto ao pabellón do Souto. Vaise cortar a carretera entre o pabellón e o centro médico para que non haxa ningún tipo de problema e os rapaces poidan andar por ali, circular tranquilamente e disfrutar da tarde. Vale. Ás 6 damos cabida á actuación do grupo Rosalía de Castro, que se vai desenvolver no Xardín Botánico, dando cabida á música tradicional, que é un pouco o espírito da romería do Santiaguiño, non? E logo temos o monólogo de Pepe Suevos. Meu amigo, Pepo Suevos, onde será? Sí, isto vai ser todo no Campo do Souto. Vale. Pepo Suevos, logo vai actuar Unión e Forza 75, que é un grupo mítico en Padrón nos seus tempos, e que a xente nos está demandando moito, entonces claro, hai que darlle cabida e que esta xente poida tocar aí. Isto o xoves 24 estamos a falar. Sí. Logo o Somoza Trío, que tamén é un trío que está, a xente ten moi boa referencia deles, pídenolo moito, entonces xa estuvera fai 2 anos, penso que fora en Carnaval, ou en Entroido, se non me equivoco, e témolo aí, e logo un DJ, todo isto vai ser no Campo do Souto. Vale, perfecto. Estamos xa no 25. Estamos no 25, aquí este é o día grande. Isto é a romería grande. O día grande, sí, como nos 2 anos anteriores que organizamos a festa, que estuvo, a verdade, foi un éxito de asistencia, hai a procesión polo pobo, logo subimos ao monte. A hora se sube? O dende que hora? Porque... Sobre as 11 subimos. Vale. Sobre as 11. Logo hai as misas, non? E a sardiñada que comeza ás 12:30. Unha sardiñada que hai que dicir que é gratuita, sí, donde se van a repartir... Vou mirar a chuleta, porque... donde se van a repartir 200 kilos de pan de millo, 300 de sardiñas e 1.200 bolos preñados. Vale. De balde. De balde. Foi realmente, podese dicir que un éxito de xente os 2 últimos anos, e esperamos que este ano siga sendo así. Entregarase tamén un pequeno regaliño, normalmente ca adquisición da comida, pois dase sempre un detalle aos asistentes. Vale. Cando teremos a misa central? A misa é a unha. A unha será a misa grande, a misa central. Sí, a unha, na capilla, sí. Vale. E logo, festa infantil pola tarde, e de logo baixada ás 7 da tarde, xa se cerramos o día. Para quen queira, o que queira seguir no monte pode seguir un pouco máis. Pode seguir, pero a 7 un pouco a previsión. Sí, penso que vai haber algunha sorpresiña máis de última hora, pero xa iremos anunciando ao largo da semana. Vale. Agora falamos de outras novidades. O 26 de xullo, como remate o sábado, que vai acontecer? O sábado é unha actividade que realmente é organizada pola Casa de Rosalía, a Hinchadiña da Brancabela, que é tamén unha actividade que xa leva anos facéndose, que é a chegada das barcas ao Paseo do Espolón, e aí fanse unha serie de atos. É unha cousa moi vistosa e moi bonita, a verdad, que recomendo a todo o mundo que estea. E o domingo o mercado tradicional, dominical, e xa seguimos cara a agosto. Un par de asuntos, concelleira, que quero retomar. Xa anunciou aquí, na última visita, que non ia ter
presenza Asnot, que era un festival cunha entidade propia, cunha asociación. Este ano non temos no cartel o festival Asnot. Por qué? Que aconteceu? Cal é a explicación e demais? Bueno, eu creo que as explicacións deberíamos preguntarlle a eles, non? Pero, bueno, Asnot é unha asociación que é allea ao Concello. Eles decidiron este ano non facer o festival, e, bueno, nos respetámoslo, obviamente, organizamos en contrapartida outras actividades nese día. Pero nada, non sei se viches nas redes sociais que van a, entre comillas, repensar os marcos. Supoño que será para darlle outra visualización, outra vista ao festival, cambiar algunha cousa. Poderíase recuperar nun futuro dentro da celebración do Santiaguiño, como era habitual? Pois poderíase, claro, está na súa man, obviamente, iso é unha asociación allea a nos. Vale. Outra asociación allea fixo que non este na programación, porque supoño, concelleira, aquí mo confirmará ou non, que foi algo de ultimísima hora, o recuperar esa carreira de burros, unha cita asnal, que era tradición en Padrón, que se perdeu e que agora parece ser que se vai intentar recuperar. Sí, temos no Concello a solicitude desta asociación, que é a Asociación Abufa, que Asociación de Burros Fariñeiros, de Burros Fariñeiros, sí, que solicita pois facer esta carreira, e como calquera asociación que solicita, pois nós atendemos a demanda sempre que traia toda a documentación en regla, non? Que se cumplan todas as normas legais, pero é unha actividade, pois eso, allea ao Concello, e que non é pagada con cartos públicos. Entonces, vale. Cando se vai celebrar? Dentro, que día, que hora, que lugar? Pois vais a celebrar o 24 ás 8. Vale, o 24 de xullo ás 20 horas. Sí. En que zona? No Paseo do Espolón. No Espolón. Vale, unha actividade que se poden marcar dentro do Santiaguiño porque coinciden días, pero que ten unha organización aparte, é unha asociación propia. Efectivamente. A Bufa, eso mesmo. A Bufa, exacto. Bueno, será un pouco semellante ao que se vía o que moitos veciños e veciñas e visitantes terán na mente do que foi aquelas carreiras. Será bueno, a organización é a que marca un pouco como vai a ser, pero, bueno, dende logo sempre se lle exixe que cumpla a legalidade en canto a respecto do trato hacia os animais, non? Precisamente esta asociación traballa para iso. Sí, traballa para a conservación do burro fariñeiro. Xa che digo, sempre que cumpla a legalidade, pois podemos estar máis a favor ou máis en contra ou gustarnos máis ou menos, pero, bueno, non todas as actividades que se desenrolan no Concello nos gustan e a veces se fan. Hai voces, algunha voz crítica que non quere que se recupere esta tradición que moitos botaban en falta. Eso non pode gustar a todo o mundo. Non, é un tema moi controvertido, é un tema polémico, xa levantou polémica os anos anteriores, pois cando non se fixo, este ano pois xurdeu desta asociación facela e tamén están xurdindo críticas, pero, bueno, vamos a ver, nunca chove a gusto de todos, como se suele decir, non? Outra cousa é que as cousas sean legais e que se poidan facer. E con respeto, sobre todo, con respeto, os animais, que isto é algo primordial, dende logo, que xa se anunciou nas redes sociais, en vías públicas, por parte do alcalde, e que aquí como concelleira de festas e de turismo tamén quere matizar. Eso é o importantísimo. Ante calquera dúbida de non garantir pois eso, o respeto aos animais e o público que ali se concentre, descartaríase facer por completo. Obviamente, iso é unha norma básica. Bueno, pois queda dito a recuperación dunha tradición. Vostede, como veciña de Padrón, a botaba en falta? Eu personalmente non son partidaria dos espectáculos con animales. Vale. Penso que xa nos posicionamos no seu día, o alcalde tamén o dixo, que non é que sea, non somos especialmente, digamos, fanáticos da carreira de burros, pero, como che digo, é unha actividade que non organiza o Concello, que non vai pagar o Concello, e se entra dentro da legalidade, nós non podemos prohibir que se celebren certos eventos. Se trata de gobernar para o conxunto da maioría e non para
os intereses propios. Efectivamente. Isto é un exemplo. Non sabía a resposta, pero lle preguntei a nivel persoal, non sabía a resposta. En este caso, pois non é un evento que a priori, pois a nivel particular a concelleira de festas lle gustaría ver, pero pensan nas maiorías. Efectivamente. É un goberno, non? Hai que gobernar para todos, finalmente. Bueno, pues un resumo bastante amplio de toda a programación que poden consultar en Turismo Padrón, no Concello de Padrón, botando tamén unha ollada en radiolidersantiago.com, nas nosas redes sociais. Son estas festas que xa dan paso a agosto con esas festas de cada recuncho, de cada aldea, de cada punto de O día 2 xa temos a Festa do Pemento. Xa empeza aí. Exacto. Que van a estar aquí. Que van a estar hoxe aquí, se non entendín mal, non? O Pemento de Herbón van a estar aquí e a partir de aí ata prácticamente mitad de setembro, pode ser? Sí. En agosto, de feito, non se programa nada para que teñan visibilidade as festas das parroquias e que teñan eles toda a atención. Apóiase de algún xeito, non sei se con infraestructuras, se con acelerar os permisos, que non se perdan en burocracia, con cartos, como se colabora con esas festas? Pois colabórase normalmente co que nos piden eles, aportación de elementos como, digamos, vallas ou todo tipo de cousas que lle poida axudar o Concello. E logo, pois, ao mellor, tamén colaborando en algunha pequena actuación ou algunha... Sufragando os costes de algunha actuación. De algunha actuación, sí, pequena. Obviamente non podes aportar moito porque son moitas parroquias e non sería viable económicamente, pero sí que estamos en todas presentes e eu concretamente me relaciono con todas as comisións de festas de Padrón e aí estamos en contacto. Por certo, unha desas festas pasa pola Ponte con ese original competición de cucañas. O ano pasado o Concello instalou gradas que foron moi aplaudidas. Sí. Continuará esa instalación de gradas? Non? Sí, continuará. Eu penso que tuvo bastante boa acollida para ver as cucañas con comodidade. Este ano tamén se van a poñer. Bueno, pois queda dito aquí esa celebración que cada vez ten máis adeptos. Quedase moi pequeno o espazo da Ponte, tanto por o lado de Cesures como por o lado de Padrón. Hai moitísima expectación para ver este espectáculo singular. Como saben, un paucho de grasa, un pano no outro lado e ter que collelo dende un barco. Chegar ali que é bastante complicado. É bastante complicado. Pero o lugar ten que ser ese, claro. Non existe outro que quede maior. Non, ten que ser ese, ademais aí se celebrou de toda a vida e non se pode cambiar. De momento cabemos. De todas maneiras, sorprendeume que ainda vin nas redes sociais, eu creo que foi onte, que en Tenerife hai un sitio que tamén... mira. Sí, que teñen, non é dende un barco concretamente, é un poste dende a beira, dende o muelle, sí, pero se celebra tamén, que estaría moi interesante, pois o mellor facer aí un intercambio, facer aí unha relación entre povos. Mira, está pensando en alto xa Chus Campos aquí, con ese pobo de Tenerife que lle seguiremos a pista. Que é un espectáculo bastante interesante, todas as festas son, pero bueno, esta pola parte familiar, pois que che toca, non? Que me toca, aí estaremos. Descanso, entón, en agosto, buscará uns días de... A ver, nas festas das... descanso, intentarei estar nas festas das parroquias, eu non sei cando descansarei. Algún día, igual, finales de agosto ou principios de setembro, unha semaniña ou así collerase. Bueno, e xa pensando no Nadal, entendo. Sí, xa traballando no Nadal, traballando na programación, iluminación, o Vigo pequeno que se lle empeza a chamar a Padrón nesas datas do Nadal. Xa se está traballando no Nadal, tamén na planificación das carrozas de Reis, e na Pascua tamén. Van por diante, os concelleiros e concelleiras van por diante. Ten que ser así. Temos que ir porque agora adiantanse os eventos, resérvanse con moitísima antelación e se esperas as últimas datas logo non encontras a calidade que realmente buscas. É verdade. Santiaguiño do Monte, do 17 ao 26 de xullo, dende onte e ata o 26, con esa cita o 25 que é ineludible. Como é esa romería do Santiaguiño do Monte, subíndose a partir das 9:10 da mañá, unha comida campestre, haberá sardiñas e bolos preñaos, e todo de balde a partir das 12, ás 12:30, a 1 será a misa central, por aqueles que lles apeteza vivir tamén a parte máis eclesiástica, e bueno, pois Santiaguiño do Monte. Aquí ben explicado pola concelleira Chus Campos, que lle agradezo a súa presenza, que nos veremos polo Santiaguiño do Monte, nos veremos estes días por Padrón. Espero vervos. Aí estaremos. Graciñas, Chus. Gracias a ti.